Grazas, presidenta. Bo día a todas e a todos. O 15 de xuño celébrase o Día Mundial de Toma de Conciencia do Abuso e Maltrato na Vellez. As persoas de máis idade poden resultar máis vulnerables ao maltrato en función do seu estado de saúde, as súas necesidades físicas ou afectivas e a rede social e familiar. O 5% das persoas maiores de 65 anos sufren malos tratos, sobre todo as persoas en situación de dependencia, especialmente as mulleres, que suponen 2 de cada 3 casos según a Sociedade Española de Medicina de Familia Comunitaria. Na primeira conferencia de consenso sobre a persoa anciá maltratada, celebrada no Estado 1995, acordouse definir o maltrato a persoa anciá como calquer acto ou omisión que produza dano, intencionado ou non, practicado sobre persoas de 65 a máis anos que ocorra no medio familiar, comunitario ou institucional que vulnere ou poña en perigo a integridade física, psíquica, así como o principio de autonomía ou o resto dos dereitos fundamentais do individuo constatable objetivamente ou percibido subjetivamente. O impacto da crisis e das políticas de austeridade nas condicións de vida das persoas maiores é un claro exemplo de maltrato institucional. Son precisamente as materias sociosanitarias e as pensións os ámbitos onde se teñen centrado boa parte dos recortes. Sen embargo, con absoluta lixereiza, ponse en mans da iniciativa privada os cuidados a unha crecente población anciá necesitada deles. Empresas privadas que actúan con absoluta opacidade. Non informan do número de úlceras, ni cantos residentes derivan ao hospital, nin os motivos polos que se derivan ao hospital, por exemplo, cantos casos por deshidratación. Non informan do número de caídas, non publican cantos residentes están con medidas de suxeición e os protocolos do seu uso. Un estudo publicado pola revista de Sociedade Española de Geriatría analizaba os riscos e mortes derivadas das suxeicións e sinalaba as seguintes causas: a incapacidade de moitas persoas maiores para coñecer os riscos, a escaseza de vixilancia, a falta de persoal e unha insuficiente formación. En Galiza xa coñecemos varias denuncias por malos tratos en centros de atención ás persoas maiores, fundamentalmente centros privados concertados. Por exemplo, por falar dos máis recentes, o centro de día Antonio Godoy de Lugo, cunha denuncia por malos tratos ás persoas ancias que acudían ao mesmo. A denuncia presentada ante a Fiscalía recolle condutas como pulverizar aerosol ás persoas anciais, retirarlles do pelo, duchas de agua fría e insultos. Ou a Fundación San Rosendo, creada hai 20 anos polo Obispado de Ourense no Concello da Mezquita, denunciada por infrixir labazadas ás persoas ancias residentes, privalas de alimento e bebida, excesos na suministración de sedantes, baños en agua xeada, omisións deliberadas de atención médica e insultos. Estas situacións moitas veces non se denuncian porque tanto as persoas maiores residentes como as que traballan nestes centros teñen medo ás consecuencias. As persoas maiores, medo aos malos tratos. As persoas traballadoras, medo ao despedimento. Porque tanto as persoas maiores como as traballadoras saben que a Administración galega sempre vai a estar ao lado da empresa concesionaria. Saben que tanto para a Administración como para a empresa o importante son os custes e o accesorio ás persoas. Moitas destas empresas ofrecen servicios que non prestan ou obrigan as traballadoras, porque son fundamentalmente mulleres, a realizar funcións que non lle corresponden, taxista, enfermeira, perruqueira, e a falta de personal para atender axetadamente as persoas maiores nas súas necesidades básicas é alarmante. Pero iso sí, cando chega a hora das visitas, todo loce perfecto. Ademais, Galiza conta actualmente con máis de 1.400 menores tutelados en residencias ou centros de día. A imensa maioría proceden de familias desestructuradas, cos proxenitores inmersos en contextos de droga, alcohol, malos tratos ou problemas mentais. Dos 21.000 nenos e nenas que a día de hoxe viven protexidos pola Administración do Estado, 13.700 están en centro de menores, a maioría en mans privadas. Entidades como a ONU, o Comité Europeo de Dereitos do Neno e varias ONGs consideran que os nenos teñense convertido nun negocio demasiado suculento para algunhas empresas. Un informe do Síndic de Gregos de Cataluña sobre a protección da infancia en situación de risco en 2009 se asinalaba que a medida que a modalidade de protección alónxase da familia de orixen, o gasto incrementase, pero cando se acerca a atención residencial a diferencia radical. Según datos do 2013, os últimos actualizados,
O investimento anual en familia extensa, avós, tíos, etc., é de 4.436 euros por neno, mentres que a acollida nunha familia allea é de 5.774. En cambio, o investimento nun neno nun centro de acollida é de 47.630 euros, 8 veces máis. A pregunta que xorde é por que, entón, se é mellor e máis barato que estean con a familia, síguese institucionalizando os menores. Os centros de protección para nenos están prácticamente máis privadas en todo o Estado. Fundacións, asociacións e empresas dirixen o 70%. Por exemplo, os 58 centros terapéuticos para menores que hai no Estado, 55 están en máis privadas, a maioría religiosas. A crise ten aumentado o número de menores tutelados. Moitos padres recelan de acudir aos servicios sociais pedindo axuda, porque, sobre todo, tras os casos como o de Castela Mancha, onde uns pais se lle retirou polo goberno a tutela dos seus fillos cando acudiron a pedir axuda por falta de recursos. Forman parte da lista de expedientes de desamparo que non deixa de medrar. O sistema non busca investir nas familias, sino que inviste o diñeiro público en intentar separar os menores dos seus pais e nais para entregar os menores a centros e empresas privadas. No último informe do Valedor de Pobo, Menores Vulnerables, Desprotección e Responsabilidade Penal do ano 2007, fanse constar graves deficiencias e incumprimentos de normativa nos centros de menores en Galiza. Hoxe, 8 anos despois, non tengamos ninguna nova avaliación sobre a calidade de atención nos centros de menores de Galiza, ao igual que non existe ningún estudio sobre residencias e centros de día para personas maiores. O informe 2014 do Valedor do Pobo sobre os dereitos das persoas con discapacidade intelectual sinala tamén problemas para as persoas potencialmente usuarias destes servicios e entre eles sinala as longas listas de espera que se producen especialmente cando se dá a transición da etapa escolar á etapa adulta con grandes demoras. O Valedor considera imprescindible neste informe aumentar as plazas sobre todo nos concellos de maior demanda e déficit e que en caso de ausencia de plazas ofrézase como alternativa a mesma financiación pública que correspondería a plaza e da que se carece e non unha menor. Non vou insistir en que non deben repetirse situacións como a de San Francisco que xa relatou a voceira do Partido Socialista, pero sí foi unha situación que demostrou claramente que a Xunta de Galiza está moito máis preocupada de ofrecer negocio aos centros privados fundamentalmente, incluso retirándolle as asociacións sin ánimo de lucro, e dende logo o que non lle preocupou en ningún momento neste proceso foi a situación das persoas usuarias, o problema de adaptación que podía supoñer para as persoas usuarias, para as súas familias, o traslado que se propuña, e evidentemente algo que nunca lle importou a Xunta en ningún ámbito da economía galega, que é a clase traballadora. O problema que supuña para os traballadores e traballadoras perder o posto de traballo, como ten demostrado non solamente en esta cuestión de asuntos sociais, sino o ten demostrado no naval, o ten demostrado no textil, e agora o ten demostrado tamén en telecomunicacións e en sanidade, donde, por desgracia, a propia administración é a primeira en explotar dunha maneira indecente os traballadores, as traballadoras, e obviar dunha maneira moito máis indecente a calidade asistencial que debe prestar as persoas usuarias da sanidade pública. Falaremos despois do Hospital de Vigo, pero, dende logo, as políticas da Xunta, si algo as pode definir, é o seu carácter antisocial. Nada máis. Grazas, señora Martínez. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra.